Son Antonio Leira, son diputado na Diputación da Coruña, son responsable da promoción dos camiños de Santiago na provincia da Coruña. O traballo que a mocidade no territorio, empezando pola escola, digamos, xoga un papel importantísimo. Hoxe en día as novas tecnologías nos permiten ter unha baza moi importante para poder desarrollar un montón de actividades. As redes sociales é un arma tamén moi poderosa e, polo tanto, temos que aproveitar esas inercias. É certo, non é fácil, pero nós temos que darlle tamén un produto atractivo a estes rapaces, porque unha vez que os enganchas, seguro que os rapaces van a ser unha parte moi importante. Fisterra Muxía ten un potencial tremendo, é dicir, temos por diante un reto apasionante no sentido turístico e tamén temos un deber de facelo sostible, de que isto non se trata de encher a caixa de cartos, senón de que sexamos responsables en ese sentido para tamén dar un turismo cun servizo de calidade, que a xente repita e que a xente, cando se vaya contenta e que fale ben de nós. O camiño Fisterra Muxía tamén é deporte e non nos podemos esquecer. E é deporte, e un deporte que máis incluso vai vinculado á natureza, non? Ten un elemento moi importante porque mestura o que é a parte interior, mestura os ríos, mestura o mar, polo tanto, temos aí un potencial tremendo, e o digo con mayúsculas, e además o digo, como diputado de deportes da Diputación, xoga e ten que xogar un papel, se acaso, ainda maior, e, polo tanto, como elemento importante no que é o camiño Fisterra Muxía, non me cabe a menor dúbida.